Ola, quería saber se está aceptado dicir cálate. Grazas. Pois a resposta é non. En galego o verbo calar non é pronominal. A diferenza do portugués cálate é do castelán. Cállate. En galego, se queres mandarlle a alguén que deixe de falar, tes que dicir simplemente cala. Ca intensidade que queiras. Ou cala a boca, pero nunca cálate. En galego, os únicos que se poden calar son os coches cando se lles apaga o motor. Podes ordenarlle ao teu coche que se cale. Así que só aí poderías dicir cálate.